Imos primeiro a relatar que animais son vertebrados porque teñen espina dorsal, nacen de ovos, teñen escamas, pero non respiran debaixo da auga. Son os reptiles, nacen de ovos, teñen escamas, tamén respiran debaixo da auga. Son os peixes, nacen do ventre da súa nai, teñen pelo e toman leite. Son os mamíferos, teñen dúas as e un peteiro, nacen de ovos e teñen plumas. Son as aves, viven na auga e máis na terra, nacen de ovos coa pel despida. Os anfibios, imos agora a relatar que animais non son vertebrados porque non teñen espina dorsal, o corpo brando, e ás veces concha, o corpo brando, e ás veces concha. Son os moluscos, teñen o corpo articulado, Os artrópodos, teñen o corpo bastante longo, viven en lugares moi húmidos. Aí van os vermes,